moi boas. Estou en Negreira, vou participar na carreira popular de Negreira, percorrido de 10 km homologados, dando 2 voltas ao circuito. Non veño a esta carreira desde 2018, creo que é. Estaba inscrito o ano pasado, pero por enfermidade non pude vir. Entonces xa fai así que non me acordo moi ben como é o percorrido, pero sí que recordo aí un par de subidas. O obxectivo, ao ser homologada, pois intentaremos mellorar a marca que teño nos 10 km, que é de 35:50. Non creo que o consiga, porque non estou entrenando moi ben esta temporada. Entón, con baixar de 37, pois estaría satisfeito. Xo fixen en Ribeira, pero non era homologado, entón vamos intentar iso outra vez. E nada, pois xa estuve vendo a salida dos 5 km que saliron ás 10, agora xa son ás 10:30, e tócanos cantar e xa para a saída, que quedan 20 minutos. Deixo vos a salida dos 5 km e xa nos vemos na saída. Y esta es la saída, la categoría sub-16, una prueba absoluta 2.5K, desafiando las condiciones tecnológicas con alegría. 5 kilómetros por delante, 5.000 metros. Aquí está Oscar Valle.
Lucas Fernández, la mesa de muros, entró también José Manuel Calero, entra Miguel Amores, Miguel Bravo Oviedo, ahí está Tina Fernández, la cuarta fémina, y entró gran Ernesto Buceta, también entró Daniel Calera. Pois ata aquí o que foi a popular de Negreira, con vitoria para, a ver se o dito ben, Guanjiro Peter en 29 minutos e 26 segundos e Maurine Toroitich en 33 minutos e 55 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 52 e 15 da categoría, con un tempo de 37 minutos e 58 segundos, a un ritmo de 3,45 o quilómetro. O obxectivo non conseguido, xa que me quedei a 58 segundos de baixar dos 37 minutos e moi lonxe dos 35,50 que teño nesta distancia. Arranquei con ganas de lograr o obxectivo, pese a non atoparme con boas sensacións, e os primeiros 5 km fíxenos en 18,37, polo que andaba preto dos 37 minutos. Logo na segunda volta xa fun en decadencia e os ritmos xa non saían, facendo esta última volta en 19,21. O percorrido duro para ser unha proba homologada, saída con tendencia a ir subindo ata o quilómetro 1,5, logo tramo rápido en baixada ata chegar ao polígono. Aí damos un xiro que che rompe o ritmo e poñemos rumbo de novo ao centro de Negreira, que para chegar temos unha nova subida. Rematada a subida, xa polo centro de Negreira ata meta, zona moi rápida e a comezar coa segunda volta. A distancia polo reloxo foi de 10,1 km. O prezo por participar foi de 8 ou 10 euros dependendo da fecha de inscripción. E os puntos positivos, pois había boa información da carreira, opción de participar nos 5 km ou nos 10, ambos homologados, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, servizo de gardarroupas, caixóns de saída por tempo, globos de tempo obxectivo, voluntarios ao longo do percorrido, avituallamento intermedio nas dúas voltas, avituallamento final completo, zona de fisioterapia e de agasallo daban esta bolsa e tamén daban esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois o que dixen antes, que o percorrido é bastante duro para ser homologado e buscar un gran tempo, e que as duchas que están lonxe, xa que estaban nun polideportivo sobre o quilómetro 2 do percorrido. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.